Representacións dos permisos do sistema de ficheiros no Linux, formato octal e formato ls. Tratar de comprender os permisos de golpe todos os conceptos pois sería bastante complicado. Por iso o primeiro que imos facer é explicar o nome de cada un dos bits de seguridade asociados a cada obxecto do sistema de ficheiros e como se representan en octal e en formato ls, que sería os xeitos máis comuns de representalos. En outros screencasts cubriremos as ideas de que significan esos permisos e como utilizarlos. Ben, entón o primeiro que imos facer é traballar coller unha idea xeral dos permisos que hai, cantos bits de seguridade hai para controlar o acceso e o tipo de acceso a cada obxecto do sistema de ficheiros. Despois veremos como se representa eso en octal, porque non é cómodo traballar no formato binario, e por eso normalmente se utiliza formato octal, e tamén como se representan outro formato moi utilizado para representar esa información de control de acceso sería o formato que aparece co comando ls, aínda que pode aparecer en máis comandos como comando stat, por exemplo. Ben, comezamos entón coa idea xeral dos permisos. Ben, existen 12 bits de seguridade, 12 bits asociados a cada elemento, a cada obxecto do sistema de ficheiros. Estos bits serían o bit setUserID, o bit setGroupID, e o sticky bit. Despois aparecen a mesma idea repetida para tres grupos de seguridade. Un, o propietario do ficheiro, que pode ter permiso de lectura ou non telo, pode ter permiso de escritura ou non terlo, permiso de execución ou non ter. Pero cando se representa en formato ls, veremos que se combinan neste símbolo, en formato ls, 2 bits. Por eso aparecen 4 símbolos. Mentres que para os outros dos elementos habería únicamente 2 símbolos, e uno que indicaría bit a 0 e bit 1 activado que tendría permiso de lectura. Bit a 0 se indicaría con un guión en formato ls, e bit a 1, é dicir que o propietario ten permiso de escritura no obxecto, se representaría con unha W en formato ls. Despois aparecen outros 3 bits para o grupo do ficheiro, e por último outros 3 bits para calquera outro usuario ou entidade que non sea pertenza, que teña como grupo principal o grupo do ficheiro ou que sea o propietario. Ben, na seguinte táboa de exemplos para ficheiros temos unha serie de representacións en binario, octal e ls que serían exemplos de como se representan estos bits. Así que, agora mesmo, vemos que en formato binario a información de por exemplo, de control de acceso a un ficheiro se podría representar así en binario. 12 bits agrupados en grupos de 3. Os primeiros bits serían o setUserID, o segundo setGroupID e o terceiro el sticky bit, e despois verían para cada entidade o propietario do ficheiro, o grupo do ficheiro e calquera outra entidade que non sea nin membro directo do grupo ou propietario. Estos serían os 12 bits asociados. Máis adiante veremos o significado concreto destos bits, porque pode diferir o significado para ficheiros do significado que ten para directorios. Así que agora mesmo únicamente nos vamos a centrar en comprender que hai 12 bits, o nome de cada bit
e como se representan en formato octal e en formato LS. Así que acabamos de ver que cada un dos obxetos do sistema de ficheiros ten asociada 12 bits de seguridade e ademais están clasificados esos 12 bits en 4 grupos de 3 bits cada un. Os 3 bits especiais setUserID, setGroupID e o StickyBit. Despois 3 bits para o propietario do obxeto, 3 bits para o grupo do obxeto, que representarían ou resumirían a información de control de acceso para o grupo asociado a ese obxeto, que sea un ficheiro ou un directorio, e 3 bits para calquera outro usuario que non sea o propietario ou que non sea membro do grupo do obxeto en concreto. Agora imos a pasar a ver como se representa esa información en octal. Ben, voltamos a folla de exemplos e temos aquí unha serie de bits binarios, valga a redundancia, e veremos como esta información se representa en formato octal. Aquí temos o correspondiente octal. Ben, simplemente temos que recordar que se transforma cada grupo de 3 bits en un díxito octal. Podemos, para facilitar a traducción, recordaremos que cada bit ten un peso asociado. Entón, por exemplo, a combinación de todo a ceros se representa en octal con un 0. Esta combinación de bits se representaría sumando os pesos que aparecen aquí arriba nesta táboa dos bits que están a 1. Por exemplo, aquí o único bit que está a 1 é o correspondiente al peso 1, por lo tanto en octal se representa con 1. Por exemplo, esta combinación de bits sería en octal 4, porque está este bit a 1, 2 más 2, porque está este bit a 1, sería 6. Outro exemplo podería ser este, e teríamos que 4 máis 1 sería en octal 5. E así sucesivamente. Por lo tanto, voltando ao que temos aquí os exemplos, podemos observar que 3 ceros se representa aquí con un díxito octal 0, 1, 0, 0 se representaría como 4, e o resto son todo a ceros, por lo tanto 0 e 0. Veamos outro exemplo. Temos aquí 3 ceros que se representa en octal con un 0. Temos aquí un 0, que sería 4 máis 2, 6, que é o que aparece aí. Despois aquí temos outro que é exactamente o mesmo, tamén é 6, e por último temos aquí un 0, 1 en binario, que en octal sería 4 máis 1, 5. Que é o que aparece como último díxito octal. Vemos que o formato octal ten como vantaxe que é moito máis compacto que o binario, representa a mesma información pero de xeito máis compacto. Ademais é relativamente fácil pasar de octal a binario. O reverso, de pasar de binario a octal. Así que a vantaxe de representar esa información en octal é que é máis compacta principalmente. Vamos a ver algún exemplo máis. Aquí teríamos os 3 bits especiais 1, 0, 0, estaría activo únicamente el setUserID, polo tanto valdría en octal 4. Despois temos aquí 1, 1, 0, 4 máis 2, 6. Despois temos o mesmo para aquí, por eso aquí hai 6. E por último temos aquí 1, 0, 1 en binario, que en octal sería 4 máis 1, 5. E así sucesivamente. Fagamos un último exemplo. Temos aquí esta combinación de bits en binario. Os 3 primeiros se representarían co díxito. Aquí temos para o propietario temos os 3 bits activados a 1, polo tanto tería permiso de lectura, escritura e execución.
e se representa en octal con 7, porque é 4 máis 2 máis 1, 7. Despois temos aquí un 0, que se representaría con 6, e por último, para o resto de usuarios que non sean membros do grupo do obxecto ou do ficheiro que tampouco sea propietario, pois teríamos 5. Así que ese é o proceso de convertir de binario a representación en octal. Se agrupan de 3 en 3 os bits en binario e se representa cada grupo por un díxito octal. Esta conversión non é complicada. Agora teríamos xa cuberto o primeiro punto, a representación en octal. Imos ao terceiro. Esta é un pouquiño máis complicada, pero non moito máis. Para representar a mesma información en binario pero en formato LS, o que facemos vai a ser o seguinte. Temos aquí unha serie de elementos. Ben, para representar en formato LS os 12 díxitos binarios, utilizamos 9 símbolos literais. Ben, e como se representa así? Podemos observar aquí que para representar a información en formato LS poderemos atopar en cada un das 9 posicións os seguintes símbolos. No apartado dos bits de propietario temos 3 símbolos. Se o bit correspondiente ao propietario está a 1, se representa con unha R, que quere dicir que ten permiso de lectura. Si está a 0, se representa co unha liña. De seguinte, o bit de lectura. Perdón, de escritura. Si está a 0, se representaría no formato LS con un guión, e si está a 1, se representaría con W, indicando W que está activo ese bit, que ten permiso de escritura sobre os datos do ficheiro. Agora vamos co último, que é un pouco máis complicado, porque o terceiro bit do propietario se xunta información co bit de setUserID para ser representado en formato LS. Así que o terceiro símbolo do propietario en realidade representa información de 2 bits conxuntamente. Por eso, 2 bits nos dan 4 posibilidades, e por eso teremos 4 símbolos posibles nese apartado dos permisos LS. Imos a ver como funciona isto. Podemos facer unha táboa para explicar isto. Aquí representamos o bit setUserID, aquí o bit de execución. Vamos a representar un pouco mellor. setUserID, é dicir, este bit, e por outra banda temos que tamén se representa o bit de execución. Ponemos aquí todas as posibilidades que pode haber para esos bits, que serían 4, posto que temos 2 símbolos, con 2 posibilidades para cada símbolo, e despois aquí marcamos o que aparecía no formato LS na posición para ese elemento. Se o bit setUserID está 0 e o bit X do propietario está 0, aparecerá un guión en LS. Se o bit setUserID está a 0 e o bit X está a 1, aparecerá X. Se o bit setUserID está a 1, pero o bit, se non hai permiso de execución, aparecerá unha S mayúscula. E se o bit de setUserID está a 1 e ademais tamén está activo o bit de permiso de execución, aparecerá unha S minúscula. Vamos a bit de setUserID está a 0 e o bit para o propietario está a 0. Polo tanto, aparece un guión. En este, o bit de setUserID está a 0.
e aquí está 0. Polo tanto, aparece un guión. Aquí o bit de setUserID está a 1 e o bit de execución X está a 0. Non hai permiso. Por eso aparece unha S mayúscula. Aquí o bit de setUserID está a 1 e o bit de execución está a 1. Por eso aparece unha S minúscula. Aquí o bit de setUserID está a 0 e o bit de execución está a 1 e por eso aparece unha X. Por último, aquí o bit está a 0 de setUserID e o bit de execución está a 1 e por eso aparece unha X. Así que podemos de novo resumir eso, que no formato ls, ese elemento do ls, do propietario, en función da combinación de dous bits, ten 4 símbolos posibles distintos. Así que teríamos explicado esta parte do formato ls. Agora imos cos 3 bits do grupo, que prácticamente é un razonamento análogo, pero substituindo o bit de setUserID por el setGroupID. Neste caso, para representar en formato ls os 3 bits do grupo, se sigue un razonamento análogo. Neste caso é setGroupID o que vai a determinar este bit xunto co de execución determinan 4 símbolos distintos ls. Facemos aquí a táboa. Se os dous bits están a 0 guión, se únicamente o de execución a 1, se solamente está o de grupo setGroupID está a 1, S mayúscula, e se os dous están a 1, S minúscula. Por lo tanto, examinando isto, podemos observar que aquí este bit está a 0, e o bit para o grupo está a 0, e por eso nos dá un símbolo de guión, como podemos observar na conseguinte entrada da táboa. Aquí temos o setGroupID a 0, o execución do grupo a 0, e de novo podemos observar que o símbolo correspondiente ls é un guión. De novo aquí 0, 0, e por eso hai un guión. Imos buscar outro caso distinto. Aquí neste caso o setGroupID está a 0, aquí está a 1 o de execución do grupo e por eso aparece unha X. Sería esta entrada. E así sucesivamente. Por último, agora vamos co bit de execución correspondiente a outros, que representa conxuntamente a información do bit especial sticky xunto co de execución. Co cal teríamos unha táboa sticky execución ls 0 0 0 1 1 0 1 1 nos daría guión X. Neste caso, como é o de sticky, en vez dunha S se pone unha T mayúscula e T minúscula cando os dous bits están activos. Podemos observar unha serie de exemplos. Temos aquí o sticky bit e aquí o de execución para o resto. Vemos que se representa con un guión. Temos aquí o sticky bit, este está a 1 e polo tanto aparece unha X. Aquí temos 0, aquí temos 1 e polo tanto aparece unha X. Aquí temos 0, aquí temos 1 e polo tanto aparece unha X. Aquí temos 1, aquí temos 0 e aparece unha T mayúscula, tal como aparece nesta combinación de bits. O último exemplo sería aquí 1, aquí hai 1 e polo tanto nos daría que hai unha T minúscula.
Con eso remataríamos de ver todos os casos posibles. Ben, así que neste screencast o que hemos explicado, nos centramos en explicar o formato dos bits, cantos bits de seguridade hai 12 bits por cada obxecto do sistema de ficheiros. Vimos que se clasifican en 4 grupos de 3 bits cada un, 3 bits especiais, el set user ID, o set group ID e o sticky bit. Despois, para cada un das seguintes entidades de seguridade, o propietario, o grupo do obxecto e o resto dos usuarios que non pertenzan ao grupo nin sean o propietario, hai 3 bits de seguridade que controlarían o que pode facer esa entidade sobre ese obxecto. Despois cubrimos a representación octal, que é unha notación moito máis compacta que a binaria, porque se temos unha información binaria, por exemplo, como esta, de seguridade, sería un pouco incómodo traballar así con a información. É máis compacto representarlo en octal, que daría, por exemplo, 4, 6, 5, 5. Necesitamos 4 símbolos para representar a mesma información, mentres que aquí necesitaríamos 12. Por último, outro dos formatos moi utilizados para representar a información de control de acceso aos obxectos do sistema de ficheiros é o formato LS. Básicamente, temos que para os bits de lectura e escritura automático, se está 0 bit se representa un guión, e se está 1 se representa con R se é o bit de permiso de lectura ou con W se é permiso de escritura, e se complica un poquito para cada entidade que aparece nos permisos, el usuario, o propietario, o grupo e o resto de usuarios, porque se combina o significado do bit de execución co un bit correspondiente nos bits especiais. Por eso temos 4 símbolos distintos. Eso é todo. Moitas grazas pola túa atención.